Xunta de Galicia continúa avanzando no impulso estratégico e prioritario do comercio local e de proximidade, non só como un motor de desenvolvemento económico e xerador de emprego, senón tamén polo seu indubidable papel como fonte de vida das cidades, vilas e povos, fortalecendo o tecido social e revitalizando as súas contornas. Ao longo destas semanas desenvolveuse un proceso de escoita activa con todo o sector para elaborar da man de comerciantes, asociacións, centros comerciais abertos, praceiros, artesáns, etc. o chamado Plan Estratégico do Comercio de Galicia 2025-2030. O obxectivo é poñer en consenso as diferentes visións do sector comercial e recabar as achegas de todos os axentes implicados para lanzalo no primeiro trimestre de 2025. A planificación abordará retos como a transformación digital, a innovación, a remuda xeracional e tamén a modernización do sector comercial e artesanal desde unha perspectiva conxunta, consolidando medidas do Executivo galego que veñen demostrando a súa eficacia ano tras ano, e o caso dos bonos Activa Comercio, e poñendo en marcha novas accións que impulsen o tecido comercial en sinerxia con outras realidades como a gastronomía ou o turismo, aproveitando as novas tendencias do mercado e os hábitos de consumo acordes aos tempos actuais. Este ano 2024 foi un ano de reforzo de todos, creo que nos facía falta no que se refire ao comercio polo miúdo, non? Puxemos o seu nome no propio nome da Consellería, reforzamos a Dirección Xeral cun ourensán tamén ao fronte e nos pusemos a falar con todo o sector, creo que ademais de xeito pois moi positivo sobre cales son as medidas que temos que tomar para poder afrontar pois os grandes retos que ten o comercio polo miúdo, e eu con claridade o digo, non só en Galicia, sino no conxunto probablemente de toda Europa, non polas ameazas ou pola competencia que lle viu fundamentalmente polas vendas por internet, non? Eu creo que aí hai moi boas perspectivas dende o punto de vista do interese que está mostrando o sector en colaborar con nós. Creo que se pode facer un traballo, unha colaboración público-privada moi interesante. Nós, xa no ano 2025, ao mesmo tempo que diseñamos e poñemos a andar a estrategia, pois vamos a empezar a facer programas piloto como Vilas Vivas, que estou seguro moita xente que nos está escoitando pudo asistir a Ribadavia do 6 ao 8 de decembro. Vimos que foi un éxito e creemos que por esa vía podemos traballar en recuperar o comercio nas cabeceiras de comarca. Entre as áreas nas que está a traballar o Goberno galego e que contará con importantes apostas nos orzamentos de 2025 da Consellería de Emprego, Comercio e Migración, con máis de 5 millóns de euros para o vindeiro ano, inclúense medidas de gran impacto entre a cidadanía, como son os bonos Activa Comercio. A ampliación da sexta edición ven de constatar unha vez máis o seu éxito tanto entre os comercios como entre os consumidores. Así, o orzamento de 2,5 millóns de euros habilitado para descontos esgotouse en apenas 5 días, mobilizando nese tempo 11,5 millóns de euros en vendas no conxunto da comunidade. Cuns 7.300 establecementos adheridos, o balance confirma que iniciativas como esta funcionan para dinamizar o consumo nos comercios locais e reforzar o seu mantemento e competitividade como axentes estratégicos da economía.